Non, en realidade non. Eu non levo ese tema, son cousas vosas. Dixo Hugo porque era certo e porque lle notou a ansia a Cira e decidiu divertirse un tempo. Cira picouse. Estaba na pista de despego do seu alarde e en lugar de abrir as alas e voar, tivo que aniñar de novo. Pero tampouco foi un golpe que a destruíse. Foi un golpe que a motivou. Descubriulle un atractivo máis. A inaccesibilidade. Non era, pero a ela pareciullo. Ah, é normal, desculpou Cira. Eu tampouco sabía disto ata hoxe. Do sitio, queres dicir? Preguntou Hugo impoñéndolle un sí. Sí, claro, do sitio e de ti. Respondiulle Cira, que tamén sabía notar a ansia. En ese momento comezou un tirar e afrouxar entre os dous. Unha competición sensacional entre dous egos exaxerados. Un algo que procuraron facer en privado. El pola moza, ela porque non se lle adiantase outra. Fran foi, nese tempo, o cómplice que os dous precisaban. Era o que traía e levaba as informacións dun a outra e doutra a un. E mentres, el escalaba posicións. Sal gustáballe, levábanse ben, e fora das súas inseguridades non tiña maiores defectos, pero o que se di namorado non estaba seguro de estar. El arrimouse. Fora á festa porque o convidara unha amiga dun amigo de Nico. Chamoulle a atención o interese que tiñan por buscarlle un mozo a Sal. A súa amiga dixéralle que a festa era para celebrar un cumpleanos, e que cantos máis mellor, pero non tardou en correr o conto de que lle andaban buscando mozo. Non estaba mal. Cruzaron unhas miradas, pero Sal estaba máis pendente de Hugo que del, así que cambiou de obxectivo. Da festa sacou 3 cousas en limpo: unha noite fantástica cun home interesante, un futuro Sal para compartir gastos e un obxectivo. El traballaba para os outros, formaba xa daquela parte do equipo de contactos. Xogou nos primeiros anos do goberno amarelo un papel importante sacando a xente máis buscada. Algúns dos do goberno vermello, algúns non moi recomendables, pero quen sabe se foi o correcto. Porén, aínda tendo en conta o que se arriscaba, aínda contando ca xente ca que trataba, aínda con todo, aquel home descoñecido recibía máis atención ca el. A el nunca lle fixeran festas por nada, non lle buscaban mozo cando se sentía abandoado, nin un ligue esporádico que enchese as súas necesidades. Pero aquel Sal, que nin del sabían, recibía todas as atencións. Despois daquela noite, ca calma que lle daba o seu carácter, buscou nas oficinas de correos polo tal Sal. Botou un día enteiro pensando a quen escribirlle até que caíu na conta de que as podía mandar a si mesmo. 3 eran as oficinas que el lembraba. Sabía que non traballaba na que tiña máis preto da casa porque tiña todo o persoal controlado, e aínda así foi. Nas outras 2 tampouco tivo sorte. Ningún dos que atendía era el. Pensou que igual escoitara mal, que igual nin a festa tiña que ver co que lle dixeran. Esqueciu o tema até que volviu coincidir ca súa amiga. Ai, non sei. A min dixéronme que era un cumpleanos, dixo a amiga disimulando. A ver, que non che estou botando a bronca. Ti sabes quen é o tipo? Preguntou Fran. Non sei, a min dixéronme que Hugo lle quería buscar mozo e pensei en ti, dixo a amiga. Pero preguntei antes se estaba bo, que conste. Non, que non me estou queixando, que me gusta, por iso che preguntaba, deixou caer Fran. A amiga abriu os ollos encantada, pensou que fixera algo ben e soltou todo o que sabía. Nico díxonos que o tal Sal estaba a 2 velas e que non se concentraba. A Hugo dáballe a impresión de que se estaba colgando por el e non quería que sofrese, explicou a amiga. E tanto, non lle quitou o ollo en toda a noite, dixo Fran. Xa, decateime, pero como despois pillou, dixo a amiga. É que tan importante é para que o mimen desa maneira? Preguntou Fran. Dis que traballa en correos, explicou a rapaza. En que oficina? Aproveitou Fran. Pois sí que che gustou, non vaias ao traballo, non alíes, advertiulle. Non, que crees, que nacín onte? Ofendiuse Fran, aínda que sí tiña pensado ir ao traballo.